Baixe un sol de xustiza, impropio destas datas, no que o termómetro acadou por momentos temperaturas de preto dos 25 graus. Celebrouse este pasado domingo o Trail de San Isidro, na Pobra do Caramiñal. Na proba tomaron parte algo máis de 300 corredores, dos que chegaron a meta uns 290. A carreira, segunda puntuable do circuito Arousa Revolution Trail Series, que organiza a Asociación Arousa Natureza e Ocio, tivo como galladores absolutos a Carlos Lorenzo en categoría masculina e a Beatriz Barroso en categoría feminina. Completaron o podio en categoría masculina Esteban Toucedo e Daniel Paz, e en féminas Elena Matalobos e Pati Martínez. Por equipos, a proba foi para o Lodeiros Trail, seguido do Maxico Masaxes Kiko e do Tribu Trail. A proba dunha gran dureza desenvolveuse por espazos de gran beleza paisaxística, tendo como punto de saída e chegada o entorno da igrexa de San Isidro de Posmarcos. En total foron 13 kilómetros de percorrido, cun desnivel positivo aproximado duns 700 metros. A seguinte proba do calendario do circuito será o Portosín Trail, en Porto do Son, que se disputará o próximo domingo 17 de marzo.